Boas noites, que tal, como andades, escoitaseme ben? Imagino que sí, como a sempre. Hoxe, xa sabedes, estamos aquí para falar de FP. En primeiro lugar, lóxicamente, quero darlle as grazas á persoa que está aquí para falarvos de FP, que é Monse Pernas, que é a secretaria nacional de FP da CIGA Ensino, a que lle teño que dar un dobre agradecemento porque, ademais de estar aquí, está despois de que hoxe mesmo rematou sobre as 3 da tarde, se non lembro mal, a mesa sectorial sobre precisamente FP. Entón xa digo dobre agradecemento porque está aquí, estará, imagino que cansada e con ganas de descansar, pero fixo un oco para estar aquí no meu Twitch e contarvos todas as novidades que houbo tanto na mesa sectorial como as que vai haber no curso que ven en formación profesional. Por outra banda, tamén agradecerlle a CIGA Ensino, que é o único sindicato ata onde eu sei que está informando sobre todo isto da FP, todos os cambios que se veñen, pois por terme concedido a presenza aquí de Monse, vale? E nada, o que si vos agradezo agora que vou meter a Monse en 5 segundos, vale, é que cando ela entre, vos saúde, se presente, porque se vai presentar ela, pois que me digades aí polo chat se a escoitades ben e se todo está en orde, vale? Así que nada, boa noite e metemos aquí a Monse. Hola Monse, boa noite, canto tempo? Que tal? Bueno, boa noite aínda non? Ainda Pero non, sí, ainda queda un pouco. Ainda hai luz. en horario case, pero aínda aproveitando os días de San Xoán, non? Bueno, que tal? Contalle logo a este xante un pouquiño quen ve sendo, de quen ve sendo. Ben, a ver, eu son docente de FP desde o ano 2009. Empecei un pouco como empeza moita xente na formación profesional, non? Como case un plan B vital. Eu estudei xornalismo, dediqueime ao xornalismo en medios, gabinetes e demais, bueno, pois sabendo que había unha oportunidade de quedar nas listaxes de sustitución de dúas especialidades en concreto de imaxe son, pois presenteime alá hai moitos anos, creo que hai 20 anos, por primeira vez as oposicións, por aquilo de ver como eran, e despois pois, tardei moito máis tempo en empezar a traballar, non? Estaba traballando noutra cousa e incorporeime ao ensino no 2009. Desde entón, pois pasei polos periplos polos que pasou seguramente moitas das persoas que están aquí, ser sustituta, interina, agardar moitos anos, tantos como 11, por unha oposición que finalmente puiden sacar. E ben, dicir, son docente de FP, creo moitísimo nas potencialidades destas ensinanzas, de feito son unha defensora a ultranza do ben que se estaba a facer e que se vai seguir facendo, pero é certo que a reforma que imos tratar hoxe vai ser un punto de inflexión moi importante. Eu diría que desde aquela reforma que algúns máis novos ou máis novas non lles sonará de nada, que é que existía unha cousa que se chamaba FP1 e despois cursabas o FP2, esta é a reforma máis trascendente, porque nos últimos anos sí que houve cambios cualitativos, cando pasaron os ciclos LOCSE a ciclos LOE, a incorporación, por exemplo, do módulo de FCT foi coincidindo con aquela época, non é algo que existira desde sempre, pero o que nos ven en riba, coa nova, bueno, coa lei orgánica de FP, que xa foi aprobada no ano 2022, co Real Decreto que digamos que desenvolve regula o sistema de formación profesional a nivel estatal, aprobado o ano pasado, en xullo de 2023, e agora coa implantación que imos ter este curso académico que vai empezar en setembro en Galiza e no resto das comunidades, pois a verdade é que vai haber unha pequena revolución e a vez involución. É dicir, vai haber algúns aspectos poucos positivos desta nova norma, os que tiña positivos parece que non se van desenvolver e algúns aspectos negativos. Entón, ese un poquinho deixo aquí quedar o que é unha introdución. Tamén me gustaría saber se as persoas que están agora mesmo conectadas
a maioría sí, imagino, son profesorado de FP, entón, bueno, pois, partindo un pouco de que terán coñecementos, traballarán nisto, levarán tempo, pois eu vou dar por sentado que saben a que me estou referindo cando fale por suposto, de módulos, de resultados de aprendizaxe, de que desaparece a FCT, de que se incorporan novos módulos que se chaman de competencias básicas. Entón, se algunha persoa non nos vai seguindo ao longo da entrevista, pois porque aínda é nova nisto, acaba de está empezando a ver se este é un pouco o mundo no que quere empezar a traballar, pois que nos lo diga tamén, porque eu non me importa aclarar calquera cuestión, vale? Sen problema. E se tedes tamén preguntas, podedes ir facendo a medida que Monse vai comentando vos cousas, que eu xa se anotarei e fagollas ao final, ou senón despois ao final, se queredes esperar, pois tamén podedes aproveitar e preguntar aí ao final, vale? Bueno, en primeiro lugar, lóxicamente, Monse, vouche preguntar pola mesa sectorial que tivo lugar hoxe con esa primeira presenza da persoa que ten a dirección, penso que é xeral de FP, non? Que era a primeira vez que viña a unha mesa sectorial a lidar contas e nada, se nos pode resumir un pouco pois de que se falou nesa mesa. Ben, sí, a ver, a mesa sectorial de hoxe, efectivamente, creo que é a primeira mesa sectorial sobre FP nos últimos, non sei, diría, o mellor 5 anos. Eu non levo tanto tempo no sindicato, nin encargándome da responsabilidade de FP, pero creo lembrar que non houbo outra, non? Entón, pois era unha mesa sectorial na que se aproveitou tamén un pouco por parte da CIG Ensino para fixar posición sobre algunhas cuestións de como está funcionando a formación profesional en Galiza. Bueno, o que era o contido en sí ven sendo unhas instruccións que son 27 páxinas que o vindeiro curso van ser as que determinen como se vai implantar esta reforma da formación profesional a que me refería antes, non? A cuestión é que desas 27 páxinas que podedes consultar pois, na nosa páxina web, por exemplo, ou que eu podo compartir despois, así compartirei en pantalla se queredes algunhas cuestións das que se trataron, pero en realidad non concretan en moitas das preguntas e das situacións as que nos imos enfrontar nos centros o vindeiro curso. Realmente a Dirección Xeral de FP e a Consellería de Educación o que fixo con este tema foi durante moitos meses estar prácticamente paralizada, non informaban absolutamente das súas intencións, e despois, cando por fin se empezou a saber, pero moi recentemente, que determinación tomaban a respecto, por exemplo, do número de horas que o alumnado vai ter que realizar como formación en empresa, pois tomaron unhas decisións que limitan bastante calquera marxe pois, de negociación ou de manobra por parte do profesorado ou por parte dos sindicatos, non? Na mesa de negociación. Entón, o que vimos hoxe foron esas instruccións que podemos resumir agora a continuación. E despois tamén unha proposta de reaxuste horaria dos módulos profesionais de cada ciclo para o ano que ven. Desde o mes de xaneiro levan nomeados uns grupos de traballo formados por 3 persoas por cada ciclo formativo que hai en Galiza para facer este traballo, que non o viñeron facer ata o mes de maio, polo tanto, de aí un pouco a nosa crítica de que todo isto se ralentizase tanto, non? No mes de maio, os grupos de traballo presentaron esta proposta que podemos compartir agora, xa digo que podíamos ver podedes ver na nosa páxina web, vamos, vona poñer bastante. No chat deixei vos aí ligazón para a información da mesa sectorial onde podedes tamén descargar as instruccións das que está falando Monse, vale? Vale, pois entón sí que creo que é máis convinte que cada persoa pois poda abrir esas ligazóns, vale? Podemos
abrir as instruccións para que non as coñecera, non lles botara unha ollada aínda, e tamén podemos abrir a proposta de reaxuste horario dos ciclos formativos para o vindeiro curso, só de primeiro. É dicir, o que fai a Consellería é, o ano que ven, só implantar esta reforma educativa en primeiro curso do réxime ordinario, é dicir, dos ciclos básicos, medios, superiores e dos cursos de especialización que se imparten, por dicilo de alguna maneira, presencialmente e en grupo, de forma completa. Esta reforma, de momento, non vai afectar, ata veremos se se confirma o ano que ven, nin a FP dual, que son uns proxectos diferentes, aínda que sexa tamén FP ordinaria, nin tampouco a oferta modular, nin a distancia. Entón, isto ano que ven vai afectar a maior parte da oferta formativa da formación profesional, que ven sendo iso, os primeiros cursos dos ciclos básicos, medios, superiores e de cursos de especialización. Entón, non sei se algunhas das persoas pois xa abriron estas ligazóns, pero sobre todo a da proposta esta sí que é moi conveniente que todas as persoas que imparten agora mesmo na FP coñezan como vai quedar esa proposta de relación de módulos de primeiro por ciclos. Entón, pois, por exemplo, podemos, eu abrindo así o show, foiseme ao ciclo medio de soldadura e caldeiraría, por exemplo. Pois no ciclo medio de soldadura e caldeiraría, este reaxuste horario que houve que facer para todos os ciclos, que foi, basicamente, consistiu en quitarlle 3 horas semanais aos módulos eminentemente profesionais para incluir novos módulos. Que novos módulos entran en vigor o ano que ven? Bueno, pois agora ímonos deter niso, pero entran en vigor o ano que ven un novo módulo que se chama Sustentabilidade aplicada ao sistema produtivo, que en principio van a impartir profesorado das familias profesionais de cada sector, pois neste caso de soldadura, pois sería profesorado da familia profesional de fabricación mecánica. Despois, hai o módulo de inglés profesional que vai ser obrigatorio en todos os ciclos e que vai a contar con 2 horas semanais. E, por último, un módulo que é o de itinerario persoal para a empregabilidade, que non é novo en sí, no sentido de que se denomina de outra maneira, pero é unha sustitución de algo que xa había, de aí que non sexa exactamente novo, sino que é unha sustitución de fol. Reaxústanse os seus contidos, modifícase claramente incluso a orde de determinados resultados de aprendizaxe e criterios de avaliación que ten que incorporar este módulo, de forma que, por exemplo, na primeira avaliación é obrigatorio impartir os 2 resultados de aprendizaxe que teñen que ver con toda a formación de prevención de riscos laborais. No caso dos ciclos medios e superiores, esta formación vai ter que máis ou menos abranguer as 60 horas ao longo de todo o ciclo, de todo o módulo, vamos. Entón, son 4 horas semanais e para que o alumnado poda acudir á empresa digamos que os primeiros contidos que hai que ver vai ser todo relativo á prevención de riscos laborais. Entón, pois, eu invito a todas as persoas que nos están seguindo que se non coñecían esta proposta de novos módulos e a proposta de reorganización horaria dos xa existentes, pois que a consulten. Como dicía, houve que facer este reaxuste a nivel global. En todos os ciclos, en todos, houve que quitar 3 horas aos módulos profesionais para incorporar estes novos que vos dicía, vale? Entón, basicamente, eran 2 horas
que hai que meter a inglés e unha que hai que meter a sustentabilidade, que houve que recurtarlle o resto, non? En principio, isto foi unha das cuestións que vimos hoxe na mesa sectorial. E despois, a respecto das instruccións, que imagino que tamén, se todo o mundo entra na ligazón, pois pode velas. Son 27 páxinas, ao principio pois, é unha parte introductoria, e despois, xa digo, realmente no que hai algo de contido e de concreción, aínda que non son moi concretas, é, sobre todo, desde a páxina terceira á 10ª, non? Porque as últimas páxinas non deixan de ser anexos cos currículos dos novos módulos, vale? Calquera que lle poda tocar impartir sustentabilidade, o inglés profesional, que a atribución docente vai ser en exclusiva para o profesorado de inglés de secundaria, só en algúns casos que haxa que completar horario o profesorado de FP que teña unha titulación habilitante para impartir en inglés este módulo, pois poderá facelo. Pero de partida, o Ministerio estableceu nos reais decretos polos que modifica todos os títulos de FP básica, medios, superiores e cursos de especialización, pero sobre todo nos medios e superiores, que é onde este módulo de inglés profesional pasa a ser obrigatorio en todos os ciclos, estableceu que ten que ser o profesorado de inglés de secundaria o que o imparta. Ben, aquí xa entramos nunha gran novidade. A partir de agora haberá profesorado de inglés con moita atribución docente e carga horaria nos ciclos formativos. Esa carga horaria, evidentemente, pois descóntaselle ao profesorado de FP. Bueno, aquí xa estamos cunha reconfiguración importante no que van ser os claustros mesmamente dos centros educativos, non? Os primeiros anos imaginamos que o profesorado de inglés se incorporará sobre todo persoal interino, pero en breve terán horario completo, esas plazas terán que sair a concurso de traslados e haberá moito profesorado con destino definitivo de inglés, sobre todo nos CIF. Agora xa o había, porque xa impartían na FP básica, pero, bueno, a partir de agora, pois, esa é unha gran diferenza, non? Sí, Vale, de entón, feito, como eu vos digo, xa comentaba no directo do CADP que tamén hai que ter cuidado tamén nas peticións do CADP por precisamente este cambio do módulo de inglés profesional. sí, facías moi ben en lembralo porque precisamente os primeiros anos claro que van tirar das listaxes de interinos e interinas. Entón, é moi probable que se movan máis esas listaxes de cara ao ano que ven e xa de cara ao ano seguinte que entra en vigor o segundo módulo de inglés en segundo curso, pois moito máis aínda. Entón, claro, alguén que estea na listaxe de inglés nun posto mellor que non contaba que lle iban tocar unha interinidade, podelle tocar unha interinidade e ten que saber que o que vai ter que impartir, de aí que pode ver os currículos tanto do módulo de inglés profesional de ciclo medio como do módulo de inglés profesional do ciclo superior, pois é un inglés, como ben di o seu propio nome, técnico, aplicado a ese sector. E isto ten unha dificultade grande, porque unha persoa que vai a de inglés, que ademais, recordemos que o que estuda no temario de oposición en moitos temas de lingua, ata literatura, é dicir, está enfocado ao ensino do inglés, pero vai ter que ir a un CIF, por exemplo, onde teña que dar 2 horas semanais nun ciclo de soldadura, 2 horas semanais dun ciclo de madeira e moble, 2 horas semanais dun ciclo de química, 2 horas semanais dun ciclo de hostelaría e turismo, 2 horas semanais de outro ciclo de artes gráficas e 2 horas semanais de outro ciclo sanitario. É dicir, pode ter un horario de 16 horas ou incluso de 18, nas que non repita case nin familia profesional. Home, imaginemos que isto non vai ser así porque supoño que dirán ciclos de automoción, de acordo? Pois os ciclos de automoción, esta persoa vai impartir o inglés profesional de todos os ciclos de automoción que haxa
neste centro? Pois que hai 7 ciclos, 7 por 2, 14. 14 horas semanais de automoción. Eso sería o lóxico, pois é unha maneira de que realmente se poda especializar algo, porque os obxectivos deste módulo é que precisamente manexe vocabulario técnico, documentación técnica, saiba, por exemplo, redactar un currículum vitae en inglés, facer unha entrevista de traballo, contactar con un proveedor, todas estas cuestións, non? Ben, como Ciga Ensino temos que dicir que fomos algo críticos con esta cuestión, vale? O profesorado de inglés, o mellor, pois non entende a nosa postura, pero nós somos francos e francas e gustanos ser rigorosos. Consideramos que se hai unhas carencias formativas en competencia de inglés por parte do alumnado, tamén do que chega a FP, pois iso tense que solventar antes, nas etapas obrigatorias. Hai que reforzar o ensino do inglés, pero non como se está facendo agora mesmo, co plurilingüismo. É outro debate no que non imos entrar agora. Hai que reforzalo con máis horas de inglés por especialistas en infantil, primaria, secundaria, bacharelato, pero a FP non é unha ensinanza para iso. E, de feito, tamén existen as escolas de idiomas, é dicir, calquera persoa que está estudando un ciclo superior pode, a súa vez, matricularse nunha escola de idiomas que hoxe en día hai nas espalladas por prácticamente todo o territorio, polas comarcas, hai seccións, e completar, pois, se quere, a formación en inglés. O que vai acontecer aquí é que hai 5 horas semanais entre as 2 de primeiro e as 3 que se van implantar en segundo, que se van restar da formación de módulos profesionais para incluir o inglés. E hai que ser realistas, hai moitos ciclos formativos nos que o uso ou o coñecemento desta lingua pois pode que non sexa prácticamente necesario, non? É dicir, podo poñer algún exemplo, pero para o ciclo medio de cuidado de persoas en situación de dependencia, para o ciclo de reparación de calzado, de cociña e pastelería, bueno, de cociña e pastelería pode que sí, porque sí, pero pois ao mellor pois para un mantemento de equipos térmicos e fluidos ou calquera cuestión vinculada pois con profesións deste tipo, pois igual, pois efectivamente, pois o inglés non é o suficientemente relevante para que teña ata 5 horas semanais, non? Nós o que pedíamos é que, de feito, que o módulo de segundo, como foi unha decisión da Consellería, pois que non computase dentro das 2000 horas dos ciclos, que se hai que impartilo, pois que se imparta, como xa se fai nestes momentos na FP Dual, pero que se contemple como un complemento formativo. En todo caso, por non centrarme no tema do inglés, vouvos compartir, para que se faiga un poquinho máis amena esta entrevista, bueno, pois xa non só o que hoxe se falou na mesa sectorial, sino un pouco o contexto, non, dos cambios que se che parece, non, dos cambios que veñen o vindeiro ano, non? Vale, pois a ver se todo o mundo ve ben a pantalla. Vale. Estou dando a compartir. E non sei se empezades a ver Perfectamente. Vale, de acordo. Ben, pois esta presentación que vou utilizar, que obviamente non a imos ver enteira, pero sí que resume un pouco en que van consistir os cambios da reforma de FP. Algúnas persoas que fixeron un curso da Ciga Ensino sobre as implicacións docentes que iba a ter toda esta nova normativa, seguramente pois que xa estarían familiarizados porque empregámola nese curso, pero en calquera caso, despois deixarei a ligazón, está en Genially, está en aberto, e poderedes ir vendo pois cada unha destas diapositivas a cada quen o que lle interese, non? Entón,
Vou empezar simplemente dicindo o que pretendía ser esta lei e no que se quedou, vale? Porque esta lei o que pretendía era integrar nun único sistema de FP todo o que hoxe coñecemos como FP regrada, é dicir, a do sistema educativo, a FP continua, que é a do persoal, as persoas que están traballando e continúan formándose ao longo da vida, e a FP para o emprego, que ven sendo pois, toda a formación que se imparte os famosos cursos AFD para persoas desempregadas co fin de que teñan unha opción de inserción laboral. Non só cursos AFD, todo o que ten que ver con obradoiros de emprego, de garantía xuvenil, etcétera, etcétera. Ben, pois todo isto pasou a depender do Ministerio de Educación, baixo un único paraugas, pero o que pasa nestes momentos é que a Consellería de Educación mantén a súa parcela aquí en Galiza e a Consellería de Promoción de Emprego mantén a súa. Entón, en realidade, no sistema educativo é verdade que cada vez impartimos máis cursos a FD, pero de momento non hai tal integración. Vale, a nova FP ordénase en 5 graus, A, B, C, D e E. E cada un deles vai ter 3 niveis de profesionalidade en función da, bueno, pues da dificultade, non? Un pouco das competencias e dos obxectivos que se acaban unha vez que se consegue pues, superar cada un destes niveis. Outra das principais novidades que nos afectan e da que voume parar en específico porque o profesorado de FP é do que máis nos afecta é que se dualizan todos os graus D. É dicir, os graus D van ser os ciclos formativos básicos, medios e superiores. Ben, pois cando escoitamos dicir que toda a FP será dual, é certo, para o ano que ven, e isto é algo que hai que ir interiorizando, desaparece o módulo de formación en centros do traballo, desaparece a FCT, nunca máis vai existir, bueno, existirá en segundo porque existirá aínda na oferta modular porque se vai facer unha transición en toda esta aplicación, pero acabará desaparecendo en breve, e o alumnado pasa a ter que adquirir unha porcentaxe dos resultados de aprendizaxe de todos os módulos profesionais ou, cando menos, dunha porcentaxe global, é dicir, pois, o mellor de algún módulo non, pero sí que hai que cubrir unha porcentaxe global na empresa. É dicir, a formación na empresa entra dentro do currículo, non é algo que se faga alleo a, de acordo? E despois, isto ten claro unhas consecuencias. Diminúe o tempo de formación nos centros educativos. Diminúe o tempo de formación, ademais, especificamente nos módulos profesionais. E introdúcense outros módulos que agora xa non se denominan transversais, chámanse módulos de competencias básicas, de aí que haxa que ir familiarizándose tamén con esta nomenclatura, que veñen un pouco, bueno, pois son resposta da Axenda 2030, esta da que tanto imos falar que a Unión Europea lle impón aos Estados membros e que lle impón en concreto ao Estado español para recibir fondos europeos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia. É dicir, a reforma da FP é un dos paquetes de reformas que o goberno español ten que facer para poder acceder a todo o que é o entramado de fondos Next Generation, fondos do MRR famoso este, non? Entón, eses novos módulos son o de digitalización, o de sustentabilidade, e din que tamén o do inglés, pero, ben, o Ministerio en realidade deixaba a opción de que só se ofertase un de inglés de 50 horas e, bueno, a Consellería, como dixen antes, pois, decidiu optar por 2 módulos de 120 horas en total. A maiores meten un módulo optativo que non vai ser optativo, que é un módulo que vai ter que ser cursado obrigatoriamente por parte do alumnado, pero denomínanlle optativo porque, en realidade, pode cambiar, é dicir, pode ser uns anos e outros anos pois cambialo para adaptarse á realidade
do sector. Creo que unha das preguntas que che formularon previamente era se ese módulo optativo vai decidir cada centro ou decidirá a Consellería, porque é verdade que a normativa estatal, o Real Decreto este 659/2023, deixaba aberta a posibilidade a que o defina cada centro educativo, pero a Consellería xa avanzou que o módulo optativo vai no determinar ela e vai ser o mesmo para o mesmo ciclo en toda Galiza. É dicir, alguén que curse pois o ciclo de cuidados auxiliares de enfermaría, bueno, ese non que é LOCSE, ainda temos ciclo LOCSE, pero calquera outro ciclo, sistemas de telecomunicación, se non me equivoco do nome, pois por exemplo, non? Da igual que o curses en Vilalba, que en Quiroga, que en Ourense, vai ter o mesmo módulo optativo, vale? Porque o vai definir a Consellería. E a maiores, e desaparece o que era un módulo de proxecto que só tiña uns ciclos superiores e introdúcese outro novo que o terán tamén os ciclos medios. E despois, bueno, isto todo podedelo ver moito máis detallado posteriormente. Non me vou deter nada nesta presentación dos graus A, B e C, porque de momento o único que máis nos afecta nos centros educativos son os graus C, que son os que van sustituir os cursos AFD, os certificados de profesionalidade, como se chaman agora, e que se van pasar a chamar certificados profesionais. Como vedes, hai cuestións que pouco cambian, pero sí que hai que ir acostumándose, non, a esta nomenclatura. Entón, sí que é verdade que os graus C sí que pasarán a sustituir os cursos AFD, pero esa parte da reforma educativa vai un pouco máis lenta. Entón, sí que me vou deter nos grados D, que é o dos ciclos, como vos dicía antes, non? Isto é o que determinaba a norma estatal, vale? Para cursar un grao básico, mantense o horario de 2000 horas e o 20% do tempo de formación ten que facerse na empresa. É dicir, 400 horas dos módulos profesionais teñen que adquirirse na empresa como resultados de aprendizaxe deses módulos. Ben, aquí sí que hai unha serie de excepcionalidades. O alumnado da FP básica non vai poder ir á empresa até que teña 16 anos, que é a idade mínima legal para traballar no Estado español, non? Despois, os ciclos medios e superiores, se vos fixades aí, réxense a nivel estatal por a mesma normativa, por decirlo de alguna maneira, non? Modifícanse lixeiramente os requisitos de acceso, isto pode nos interesar porque, bueno, pues abren máis a posibilidade a que a xente se poda matricular, por exemplo, non superando unha proba de acceso, sino superando un curso de acceso específico para graus medio e para grau superior que, en principio, poderemos ofertar e impartir os centros educativos, non? En principio, barállase que o vayan facer as EPAPUs, por exemplo, os centros que imparten ensinanzas de adultos, pero está por definir. Ben, pois tamén digo, de partida, os ciclos medios e superiores manteñen a duración de 2000 horas, como mínimo, pero a legislación é verdade que deixa aberta a posibilidade a incrementalas, e o que di é que desas 2000 horas, entre 500 e 700 teñen que adquirirse na empresa, na modalidade dual xeral. De aí que antes dixeramos que a FP vai a pasar a ser toda dual. Na dual xeral, entre 500 e 700 horas. E na dual intensiva, que máis ou menos se mantén prácticamente igual que a actual dual, pois é entre 700 e 1000 horas. Isto é o que di a normativa estatal, vale? Logo voume deter tamén nos graos E, nos cursos de especialización ou másteres, como lle chamamos, bueno, porque tamén cada vez implántanse máis, de feito, o vindeiro curso vanse implantar novos cursos de especialización que non estaban ata este momento na oferta educativa da formación profesional galega. Sempre é un estrés moi grande para o profesorado que se ten que bueno, enfrontar a esta docencia, porque hai que ter en conta, bueno, pues que eso, son cursos de especialización, é dicir,
grao máster de FP, grao avanzado, normalmente non acostuma a haber materiais didácticos, nin manuais, nin libros de texto, estas cousas as que na FP estamos bastante acostumados, pero nos cursos de especialización é que ás veces non hai máis que algunha información en internet de aquí, da colá, e elaborar realmente o material didáctico é unha odisea, non? E despois son cursos de especialización que están moi vinculados coas últimas demandas do sector, non? Con cousas que están agora mesmo incipientes, non? No sector das novas tecnoloxías, do comercio electrónico, do marketing, bueno, é certo que é un estrés, non? Aquí é verdade que hai que puntualizar que a normativa estatal, curiosamente, e algo que nos choca, non dualiza, non obriga a que a oferta de grao C sexa toda dual. Cando, non sei que opinarán as persoas que nos están escoitando, o profesorado que nos está escoitando, imagino que opinará un pouco como opinamos na Cigansino tamén, porque nos contrastamos as nosas opinións. É dicir, na Cigansino estamos persoas liberadas e delegadas que somos docentes de FP, pero estamos en permanente contacto cos centros educativos e seguramente que nos coñecen pois, por acudir a asambleas cada 3 meses ou cada menos tempo e falar moito co profesorado. Pero é certo que os cursos de especialización serían os que polo perfil do alumnado, pola idade, digamos que é unha ensinanza xa máis vocacional é toda no FP, non? Pero é digamos que alguén que fai a conciencia, que cursa a conciencia esta oferta para especializarse realmente. Entón, que non dualizasen isto, cando pois tería máis sentido, pois é un pouco o que nos sorprende, non? Polo contrario, non hai ningunha porcentaxe fixa que haxa que facer na empresa. En todo caso, bueno, todo isto que vos vou deixar aquí vou no pasar, porque é certo que teredes tempo, seguramente, quen queira de poder afondar nisto, pero claro, a nós unha das cousas que nos preocupa é como se vai abordar todo isto de que de repente a Consellaría de Educación, e vou ir un momentiño ao final para que vexades o que dicía a norma, e polo que optou a Consellaría de Educación optou polos máximos, optou polo máximo de tempo na empresa, polo máximo de horario de inglés e optou tamén por facer unha pequena, bueno, unha distribución xa dos novos módulos por cursos que realmente pois limita bastante calquera marxe un pouco agora de cambio, non? Isto é un pouco o que vos comentaba antes, non? O calendario de implantación da reforma da FP. Volvo a poñelo aquí, pois por se alguén se conectou máis tarde, o ano que ven entra en vigor no primeiro curso dos grupos de alumnado de oferta xeral ordinaria, nos cursos de especialización, en primeiro tamén, bueno, en primeiro non, porque só teñen un curso, e os programas formativos que hai nos centros de educación especial. E queda para o curso seguinte, o 25-26, bueno, pois queda realmente todo, o sea, todo non, pero queda os cambios máis trascendentais, vale? Segundo curso dos grupos da oferta xeral e todo o que é oferta parcial, así como a dual intensiva. Entón, é certo que cando máis imos notar a reforma vai ser dentro de 2 cursos. Ben, estes son os novos módulos e a Consellaría tomou a decisión unilateral, sen consultalo coas organizacións sindicais, de situar eses novos módulos nos distintos cursos. Vale, imos intentar explicar por que, ao mellor, algunha destas decisións non é a máis correcta. Estes novos módulos que vedes aquí son obrigatorios, todos, por normativa estatal, pero é certo
que o único que, digamos, que a Consellería incorporou a maiores é o de inglés profesional en segundo curso dos ciclos medios e superiores, pero é certo que tamén hoxe na mesa sectorial non se pecharon en banda a modificar isto. Outras comunidades, pois por poñer un exemplo, meten horario do proxecto intermodular en primeiro e en segundo, de forma que equilibran un pouco máis os cursos. Algunha delas, pois, incluso chega a meter digitalización e sustentabilidade. Nós non sabemos tampouco cal sería a mellor opción. O que teríamos é que ter tempo para consultar co profesorado que lle parece esta distribución e non que non la dean plenamente feita xa. É dicir, eses grupos de traballo, esas 3 persoas por ciclo formativo que foron designadas para decidir a que 3 horas lle quitaban a cada módulo, atopáronse con isto xa. É dicir, para o ano que ven tedes que quitar 3 horas que son as correspondentes a 2 de inglés e a unha de sustentabilidade, porque itinerario persoal para a empregabilidade sustitúe a FOL e, polo tanto, mantén as 4 horas. Ben, pois o que se atoparon moitos dos grupos de traballo, porque así nos lo comentaron, é que vían que realmente lles tería gustado poder abordar de forma global a reorganización do ciclo formativo. Incluso cambiar algún módulo profesional de segundo para primeiro, porque o que vai pasar o ano que ven, e de aí que vos estivera avanzando e case, bueno, un pouco alertando, é que se este ano houbo que sacar 3 horas dos módulos profesionais, o ano que ven vai haber que sacar 10 horas semanais dos módulos profesionais para meter unha hora de digitalización aplicada aos sectores produtivos. 2 horas do proxecto intermodular. 4 horas entendemos que do módulo optativo, porque vai ter unha duración de 80 horas. Entón, van ser necesarias 4 horas. E 3 horas de inglés profesional. Entón, estamos contando en que van ser necesarias de traer 10 horas semanais dos actuais módulos profesionais de segundo curso para meter estes 4 novos. Itinerario persoal para a empregabilidade 2 non é unha novidade, porque vai sustituir a empresa a iniciativa emprendedora e, en principio, tamén entendemos que vai manter a mesma carga horaria, non? Entón, realmente, ben, os cambios, eu creo que agora as persoas que non estaban ao tanto disto estarán xa un pouco máis situadas. Quen xa estaba ao tanto disto, pois non hai ningunha novidade, é dicir, o que atopamos hoxe por parte da Consellaría, cando propuxemos que se puidese reabordar esta decisión, incluso que se puidese volver a poñer en riba da mesa, xa que non deu tempo a elaborar o decreto galego que ordene a FP, ben, en principio non se pecharon en banda. Non sei ata que punto, tampouco dixeron que estarían dispostos a modificalo. Sí que nos pediron os sindicatos que pasásemos por escrito aquelas achegas para o vindeiro curso, é dicir, para o que vai entrar en vigor en primeiro e que ao longo do ano que ven pois se negociará si efectivamente pois cambian de idea en algunha cuestión ou, por exemplo, se efectivamente van quedar moi descompensados primeiro curso do segundo, é dicir, en primeiro o alumnado vai ter unha formación no centro educativo moi semellante a que ten agora, sobre todo se finalmente non vai á empresa, porque non está capacitado para ir, pois vai ter realmente pois unha formación moi semellante a que ten agora. Pero é que en segundo, se 10 horas son para a semana para novos módulos que agora mesmo non existen e se ten que ir 500 horas en ciclos medios e superiores e 400 nos básicos á empresa, estamos falando que nun ciclo superior terán que ir 12 semanas á empresa, iso implica que terán que ir xa case a mediados de marzo, a principios de marzo serán as avaliacións e estamos falando de que a finais de febreiro
poderá realmente casi rematar o curso, para, digamos, no centro educativo, vale? Porque despois esas 500 horas son de obrigada formación na empresa, porque para poder avaliar os módulos de segundo, vai haber que poñer que non se vai poder poñer nota final ata que se faga esa formación na empresa, porque, insistimos, o concepto é o mesmo que na FP dual. Cando se faga esa formación na empresa, en base a se é apta, non apta, e a valoración cualitativa que faga a persoa titora na empresa, pois será aí cando se poda poñer por fin a nota dese módulo. É dicir, en base a que se adquiran resultados de aprendizaxe dos módulos profesionais, só dos profesionais, insistimos, porque os outros, estes que vos estou poñendo aquí, se teñen que impartir íntegramente no centro, non sei que vai a pasar co optativo, porque o optativo en principio é un módulo profesional, pero os outros non, os outros é impartición íntegra no centro, tanto de inglés como de digitalización, como o de IP, pois van ser íntegramente no centro. Entón, claro, sí que é verdade que é unha realidade a que nos imos enfrontar en 2 anos e na que, ademais, terá que ir o alumnado case todo. É dicir, home, si imaginemos que acabe imperando o sentido común e que se un alumno vai moi renqueante na primeira e na segunda avaliación, pois pode ao mellor, mediante un informe, estas son destas cuestións que as instruccións da Consellería non aclaran e que por iso pedimos concreción, se en segundo vai ter que ir sí ou sí á empresa, porque claro, as 500 horas son curriculares, xa non é un módulo a maiores como era a FCT. E despois, por último, esta é a distribución que vos dicía que decidiu a Consellería tamén unilateralmente, sen negociación previa, e que vai ter estas consecuencias. Actualmente, na columna daqui da esquerda podedes ver cal é a carga horaria que ten as prácticas en empresas, a FCT, coñecida como tal, e aquí, na da dereita, podedes ver como vai quedar a partir de que se implante esta reforma. Pois na FP básica pasamos dun 16% do tempo da duración total do ciclo na empresa a un 24%, nun ciclo medio dun 20% a un 35% e tamén nun ciclo superior un 20% a un 35%, vale? Como dixe, hoxe quedounos claro que a intención da Consellería é certo que non, bueno, nese aspecto é unha das poucas cousas nas que nos parece razoable a súa posición, é que son conscientes de que non se van inventar as empresas, vale? Se non existen, se non hai alumnado que enviar ás empresas, pois non hai que sacalas de debaixo das pedras, non? Vou buscar un momentiño, é máis doado moverme aquí. Mentres tanto, continuo. É dicir, a Consellería sí que nos dixo que a decisión, e así o estabelece nas instruccións, é que sexa o criterio docente, é dicir, que sexa pois as persoas que que imparten clase nese grupo, as que de forma colexiada, decidan se un alumno ou alumna ao vindeiro curso en primeiro está capacitado para ir á empresa e o tempo que vai a ir, vale? É dicir, se se atopa unha empresa, pois canto tempo vai a ir? Pois non ten por que ir as 200 horas. Esas non son obrigatorias, insistimos, as que son obrigatorias van ser as de segundo, as 500 de segundo. Entón, eso sí que o deixou claro, non? Nos puxémoslle, digamos que múltiples exemplos das dificultades que isto supón, é dicir, non hai tecido empresarial suficiente, moitas son entidades unipersoais, autónomos e autónomas, a idade, o grau de madurez e as competencias que ten o alumnado de primeiro, sobre todo en ciclos básicos e medios,
as dificultades que temos para trasladarse, bueno, que teñen para trasladarse ás empresas, non teñen carné de conducir, non teñen coche propio, o transporte público, pois en Galiza xa sabemos. Entón, todo isto, bueno, son conscientes de que non vai ser factible e de aí que, bueno, unha das cuestións das que se desprende da reunión de hoxe é que sempre que se decida que non se poda ir á empresa, se impartirán eses resultados de aprendizaxe pois no centro educativo, é dicir, mantense unha situación semellante á actual. Bueno, párome aquí un momento para dicir que, como sabedes, hai unha novidade recente que é que cotiza todo o alumnado durante o período de prácticas, pero só o que participa na dual intensiva vai ter dereito a unha remuneración económica como até agora, ou ben a través de bolsa ou dun contrato formativo. Deixo tamén ligazóns, por si queredes, a convenios, a que é isto do contrato de formación en alternancia e isto un pouco, pois, como se vai xestionar o tempo na empresa, tamén é algo que ven establecido na lei. Bueno, en principio, como vos dicía, só se van a adquirir resultados de aprendizaxe dos módulos profesionais e terá que determinarse previamente, cando fagamos as programacións didácticas a comezos de curso, cales dos RAs dos módulos que imos impartir son máis susceptibles de adquirir na empresa e iso tenémolo que definir xa na programación desde comezo de curso. Que despois resulta que hai un par de alumnos ou alumnas ou 4 ou 5 ou a metade da clase que sí que vemos capacitados para que vayan á empresa e atopamos empresas. Pois entón o que hai que elaborar é un plan individualizado de formación, que tamén temos un anexo xa modelo dentro dos anexos do Real Decreto que vos mencionaba antes, o 659/2023, e habría que elaborar ese plan individualizado. Ben, sobre a cotización do alumnado en prácticas tamén pasou absolutamente todo isto, sabemos que deu algún quebradeiro de cabeza. Aquí, isto xa o expliquei antes, igual é máis visual agora, pero simplemente para lembrar que desaparece FOL, Empresa Iniciativa Emprendedora, o módulo de FCT, o proxecto fin de grau do ciclo superior e o inglés daqueles ciclos en que existía, non? O inglés, digamos, non o inglés nos ciclos nos que era curricular, por exemplo, en comercio internacional, en transporte e logística, en administración e finanzas, hai varios ciclos que sí que teñan o inglés e eses van continuar con ele. Estes son os novos módulos que se incorporan e quen os vai impartir, vale? É dicir, a atribución docente xa está clara, o de itinerario personalizado para a empregabilidade e a atribución docente para o profesorado de FOL, que ademais agora tamén incorpora un módulo, non dous, non terán IP1 e IP2, só terán un IP na FP básica. Digitalización aplicada ao sistema productivo e sustentabilidade aplicada ao sistema productivo poderá impartir calquera docente con atribución docente nese ciclo, é dicir, da familia profesional ou de varias familias profesionais, nalgún caso, pero tamén o van poder impartir excepcionalmente o profesorado de FOL, non van ser os prioritarios, e tamén o profesorado de inglés. E despois, o inglés profesional quedou determinado que sería o profesorado de inglés de secundaria. Nós pedimos que, en algúns casos, porque sabemos que hai profesorado de FP con nivel C1 e interesado en impartilo, que pudera ser así, pero o Ministerio non o aceptou a priori e só se poderá ser así seguramente en casos como cando haxa que completar con afíns, non? Tamén pedimos que se incluíran outros idiomas estranxeiros e puxemos varios exemplos, pois, por exemplo, todo o sector da automoción da zona de Vigo que traballan, porque arredor dunha multinacional francesa, igual tería sentido pois, que tivesen coñecemento do francés ou todo o que é a relación histórica e o cumprimento tamén da Lei Paz Andrade
de que temos unhas conexións e uns intercambios comerciais e no sector do audiovisual coproducións e en moitas outras cuestións con Portugal que se pudese ofertar o portugués, pero, ben, de momento, o único que hai é a obrigatoriedade do inglés. Despois, o proxecto intermodular, como dixemos antes, é un módulo que é obrigatorio tamén na FP básica. Na FP básica, nos ciclos medios e nos ciclos superiores. E sustitúe un pouco o proxecto fin de ciclo que tiñan antes os ciclos superiores? Sí e non. Si se vai mirar un pouco o seu currículo, é un pouquiño específico, vale? É dicir, trátase de abordar, era algo que xa viñamos facendo, é dicir, outra crítica que tamén facemos desde a CIGA Ensino, a maior parte destes novos módulos, sobre todo digitalización e sustentabilidade, xa se impartían de forma transversal nos módulos profesionais e o proxecto intermodular, na maior parte dos centros xa facíamos prácticas e actividades nas que se traballaban diferentes contidos e competencias dos módulos e incluso prácticas interciclos. Era moi habitual, non? Vale. E despois está o módulo optativo, que vai ser un módulo profesional, polo tanto, entendemos que a atribución docente será como o resto de módulos profesionais, non? Entón, imagino que agora quedou así un pouco máis visualmente fácil de entender, e este era a estructura, digamos que o currículo básico, a duración básica, que determinaba o ministerio que deberían ter os módulos profesionais. Xa se sabe que a intención da Consellería aquí é manter que entre FOL e Iniciativa Emprendedora sumaban 160 horas e, polo tanto, manter que Itinerario Persoal para a Empregabilidade 1 e 2 tamén manteñan as 60 horas. Digitalización aplicada ao sistema productivo van ser 30 horas ao ano, sustentabilidade tamén 30 horas, o inglés profesional é onde a Consellería elevou a duración mínima que establecía o Ministerio pasando a 60 horas en primeiro e 60 en segundo, e o proxecto intermodular, en principio, parece que tamén vai manter as 50 horas. E o módulo optativo serán 80, vale? Entón, estas son así un pouquiño as principais novidades. Aquí, nesta parte desta diapositiva, ides poder clicar e acceder, como presentación interactiva que é, pois aos reais decretos que xa están publicados e falta este que vos poño aquí, é dicir, falta o do centro. Falta realmente o que vai regular o noso día a día como docentes de FP, vale? Logo, bueno, aquí hai unha parte da nova norma que fala de figuras externas que se poden contratar, nas que non imos entrar porque de momento creo que estamos contendo bastante a intención de que a Consellería non, bueno, a intención da Consellería de momento é que o profesorado do sistema educativo siga accedendo polo sistema habitual de listaxes ou de oposición, vale? De concurso-oposición. E aquí sí que é outra das novidades da mesa sectorial de hoxe, e neste caso non é unha novidade realmente positiva. O Real Decreto 659/2023 o que establecía é que as administracións deben promover, sobre todo en centros integrados e centros especializados. Os integrados xa sabemos o que son os CIFs, non? Pero os especializados, a nova lei orgánica di que son aqueles centros que ofertan toda unha oferta completa dunha familia profesional. Claro, deses hai moi poucos en Galiza. Eu agora mesmo escápaseme que quede algún centro que teña esa particularidade e que non sexa un CIF, non? En todo caso, hai moitos centros ao longo do territorio galego que son prácticamente, teñen unha porcentaxe de matrícula de alumnado de FP amplísima, máis incluso que das ensinanzas o mellor de ESO e Bach. Entón, nos pedíamos que estas novas figuras de coordinación docente que se prevén para este tipo de centros se amplíen tamén un pouco tendo en conta o volume de alumnado matriculado. Pois ben, parece que a intención da Consellería non é, en principio, nomear a
nestes centros pois nin unha persoa responsable de innovación, nin de internacionalización, nin unha persoa responsable de coordinar o servicio de orientación profesional, emprendemento e procedemento de acreditación de competencias, vale? Neste último caso, a norma xa di que é cando non se conte coa figura de orientación. Que pasa? Que o que si di a norma é que ten que haber un titor ou titora de dual para cada grupo. E grupo é cada curso. E aí, claro, tendo en conta que o vindeiro curso entra en vigor esta normativa, unha das preguntas que formulamos absolutamente todas as organizacións sindicais que formamos parte da mesa sectorial, independentemente da representación que temos cada unha, é cantas horas de liberación horaria vai ter a persoa que ten que encargarse desta responsabilidade, da titoría de dual. Porque o ano que ven, ao ser a FP toda dual, pois vai ou non vai a todo o alumnado finalmente á empresa, enténdese que algo de carga de traballo vai ter. Pois a sorpresa, e decimos que negativa, foi que a directora xeral, curiosamente, díxonos que entendían que non ia ser necesaria esta figura, que a busca de, digamos, que, bueno, isto xa vou a sair un pouco e que me vexades para modificar, vamos a ver, para que sexa un pouco máis amena tamén esta charla, non? O que dixo a directora xeral foi que entendían que a responsabilidade de seguir buscando as empresas tería a persoa coordinadora da FCT, vale? Que é un cargo que tamén está próximo a desaparecer, porque a FCT vai desaparecer, pero o vindeiro curso aínda vai existir, porque vai haber FCT en todos os segundos. E senón que para iso tamén estaba as persoas dinamizadoras da FP dual, ou ben as que contan con esa figura nos centros educativos, ou ben os dinamizadores de zona, que lles chaman, non? Que é dicir, é unha persoa que normalmente abarca unha determinada área territorial e a que se chama. Ben, podo asegurar que aquí houbo pois, un desacordo absoluto con esta posición por parte da administración, porque o que está claro é que si con todo o que nos ven en riba o ano que ven, de elaborar programacións novas, módulos novos, axustar todo o que, porque non son só as programacións, o profesorado de FP sabe perfectamente que na medida en que tes que avaliar cada CA con un instrumento de avaliación, porque senón despois venche a auditoría e ponche unha non conformidade, isto implica unha burocracia enorme. Calquera cambio na FP é unha burocracia enorme, que tamén aproveitamos para dicirlle que, por favor, revisasen todo o sistema de calidade e que era unha medida que non custaba cartos, todo o contrario, seguro que lles aforraba bastante a administración, e que, por favor, tivesen en conta que esta era unha demanda histórica do profesorado de FP. Pois ben, todo o contrario, é dicir, limitáronse e aparte repetiuno varias veces que realmente as persoas que tiñan acceso á base de datos, que contactaban coas empresas, que sabían o perfil delas xa eran quen levaban a coordinación da FCT e, en todo caso, tamén estaban para apoiar nesa tarefa de busca e prospección de empresas as persoas dinamizadoras da FP dual. Entón, a verdade é que aquí nos quedamos sorprendidos para mal e, ademais, que se está incumplindo a normativa, porque a normativa sí que di prácticamente, aparte hai un apartado moi grande do Real Decreto que enumera as funcións todas que vai ter un titor ou titora de dual de centro. De centro non, de grupo. De feito, o Real Decreto, no borrador, antes de ser aprobado, dicía que tería que haber un titor de dual por centro e despois acabou poñendo por grupo, sabendo que o nivel de carga de traballo que iba a haber ia ser moi grande. Entón, eu creo que fun capaz de condensar as principais novidades e a partir de agora pois xa estou aberta a calquera cuestión, pregunta, dúbida ou comentario que queira facer a xente, que podas ler. Poden espraiarse e facer comentarios moi grandes se queren. Agora están centrados, eu creo que
a noticia que acabas de dar de que non vai haber esta figura e que non vai haber liberación horaria, etc, eu creo que os deixou un pouco cabreados porque están aí no chat poñendo un pouco de todo, tamén che dan as grazas, lóxicamente. Mira, preguntas, primeiro che facerei así algunha que fun apuntando eu aquí. Vale. Vai haber empresas para todos? Obviamente non. Eso creo que quen mo Joder. pregunta xa sabe que non. Non, É máis, pregunto eu, Isto pregunto eu. temos un dato estatístico, non? É dicir, temos un dato estatístico abrumador. En Galiza hai como alrededor de 240 e pico mil empresas, pero das cales, o 67% creo que eran son unipersoais, é dicir, autónomos e autónomas, que malamente, aínda que tivesen boa vontade, van poder facer as tarefas de realmente que se lles atribúe na normativa a un titor ou titora de dual na empresa. É dicir, un autónomo ou autónoma, para empezar, xa non dispón moito tempo para o seu traballo, como para, aínda por riba, pois, digamos que formar ben a unha persoa. E logo, o 95% do total de empresas galegas, segundo datos do Instituto Galego de Estatística do ano 2022, son empresas de menos de 10 traballadores e traballadoras, co cal tamén estamos ante un tecido empresarial que é o que temos. Van poder facer ben realmente ese labor de titorización? Pois o mellor precisamente as pequenas fan o mellor que algunhas grandes, porque é verdade que tamén temos que dicir que como CIGA Ensino, nós somos unha federación dentro do sindicato que nos encargamos do persoal docente, pero a nós tamén nos chegan cada semana, diría, cada semana, queixas de alumnado que está na dual actual sobre distinto tipo de abusos que viven nas empresas. E temos que intermediar moitas veces e, ben, eu creo que tamén esta nova situación como sindicato vai nos aumentar o traballo, non? Nese aspecto, porque o alumnado xa recurre a un sindicato cando ten dúbidas. Entón, Mira, non vai haber empresas para todos, Pablo. E a Consellería é consciente e sábeo, e é a única casi medida de graza que entende que ten que ser flexible, porque se non é flexible, pois a realidade vai se impoñer. mira, hai relacionado con isto, hai unha persoa que di que no caso de non atopar empresas para todo o alumnado, se estarían previstas outro tipo de tarefas, proxectos. Sí, preguntamos iso exactamente. Preguntamos, por exemplo, si, por exemplo, en primeiro, non? A Consellería daba por feito que en primeiro, pois apenas ningún alumno ou alumna vai ir ás empresas. Polo menos ao arrancar, o próximo curso. E, ben, eu creo que sempre hai alguén, é dicir, sempre todas as persoas que impartimos na FP sabemos que temos un perfil de alumnado moi heteroxéneo. Temos moitas veces alumnado pois, que xa ven de traballar moitos anos nun sector e que se recicla, alumnado que fixo outros estudos, que xa é o segundo, terceiro ciclo que fai ou que ven da universidade. É dicir, alumnado que sí consideramos que eu, polo menos, teño tido alumnado de todo tipo ou que sí considero que podería ter esa primeira xa experiencia de formación en empresa en primeiro curso, non? En todo caso, loxísticamente tamén vai ser moi difícil, porque o ano que ven imos ter que seguir buscando empresas, atención, para o alumnado de segundo, que vai ir á FCT, esa hai que colocalo sí ou sí, porque senón non pode titular. A Consellería acaba de incrementar nun 45% a dual intensiva, entón o ano que ven, non sei, imagino que xa terán os convenios pechados, se non anunciarían toda esta nova oferta da dual intensiva, pero esas empresas xa van coller o alumnado por esa vía, e a maiores, pois imos ter pois o que falábamos, non? É dicir, aquel alumnado que o mellor en primeiro sí que vemos capacitado para ir ás empresas. Entón, claro, se non hai empresas para todos e coinciden no tempo, na temporalización, pois lóxicamente vai ser dificilísimo. Entón, a veces, o mellor incluso por cuestión logística, non pode ser, non? Entón, por non desviarme un pouco da pregunta, preguntámoslle expresamente a directora xeral
porque así o deron a entender responsables do Ministerio, é dicir, non é unha ocorrencia que tiveramos nós, sino que responsables do Ministerio nas mesas sectoriais nas que estamos en Madrid, grazas a ser o sindicato mayoritario en Galicia, nos estamos ali tamén, e iso temos que dar moitas grazas tamén a quen nos vota nas eleccións sindicais, porque ten esta función que un sindicato galego poda poñer nas mesas de negociación a nivel estatal os intereses do profesorado ou do funcionariado galego ali, pois preguntamos aos responsables do Ministerio e como que deixaron entrever que se un alumno ou alumna non podía ir á empresa, que o que había que facer era unha situación asimilable a unha práctica na empresa. Entón, hai centros que nestes momentos xa fan iso, non? E puxemos o exemplo, hoxe mesmo na mesa sectorial, daqueles centros que, por exemplo, todos os días dan servizo de comedor, tanto a clientela externa como menús para escolares, non? Pois, eu creo que sí, en Lugo tedes un caso, en Compostela temos outro, seguramente que por máis centros nos que teñen os ciclos de restauración pois, é o caso, non? Entón, é o equivalente a estar nun restaurante, prácticamente, sacan 100 e pico menús ao día, fan pastelería, sirven, dan o servizo, entón, nós chegamos a plantexar que se isto xa estaba facéndose, é dicir, que non houbera que facelo ex profeso, pero se hai centros que realmente fan unhas prácticas moi asimilables a estar nunha empresa, pois que puidesen incluso proceder a cotización e a alta na Seguridade Social dese alumnado. Bueno, creo que nos miraron un pouco con non veñades con ideas peregrinas, non? A cuestión, a ver, nós falámoslo porque realmente é verdade que como unha situación asimilable sería un dereito, non? Que melloraría para o alumnado. Tamén sabemos que ao final redundaría en máis trámites e burocracia o mellor precisamente para o profesorado. Non temos moi claro se eso sería unha solución. Pero non, parece que non sabemos se chegaron a un acordo as comunidades autónomas ou o Ministerio relaxou, digamos que relaxou un pouco esas exixencias que dicía que se non podían ir á empresa, que había que facer unhas prácticas no centro moi asimilables a estar nunha empresa, entón o que nos viñeron a dicir hoxe é que se non se vai á empresa, en primeiro non pasa nada, entre comillas, polo menos o vindeiro ano, que se impartan igual os RAs que se iban a adquirir na empresa como ata agora, elaborando contidos teórico-prácticos e facendo prácticas avaliables no centro. É dicir, bueno, eu creo que o que teñen saben que isto vai ser dificilísimo de implementar, non queren que o vindeiro ano o profesorado de FP se revolva demasiado, xa virán despois en segundo todas as grandes consecuencias se non nos fan caso e non rectifican, e nós hai unha cousa que sí que non dixen e que aferrándonos á norma pedímoslles que estuden, analicen e acepten. Que a norma permite que se poda aumentar a duración dos ciclos. Si efectivamente se van a reducir moitísimo o tempo de formación dos módulos profesionais nos centros e se vai resentir moitísimo a formación, porque é, como lle dixemos á directora xeral, a FP alcanzou o prestixio e a calidade que alcanzou grazas a que hoxe en día nos centros educativos se está elaborando, se está traballando a un nivel pois infinitamente superior ao que despois aprenden nas empresas, é así, e grazas á profesionalidade do profesorado, sen dúbida, a todo o que se forma e ao que foi traballando, a como mellorou pois tamén a profesionalización docente, porque hai anos pois ian buscar persoas ás empresas para dar cursos ou introducirse nisto da FP, pero todos e todas sabemos que dar clase non é só saber, é saber xestionar un equipo de persoas, saber programar, saber combinar actividades de ensino-aprendizaxe que sexan un pouco teórico, despois prácticas, despois, en definitiva. Entón, sí que lles pedimos que, apelando a que no Real Decreto 659 permite que
os ciclos da modalidade xeral, da dual xeral, podan chegar a ter até 2.200 horas, vale? É dicir, un 10% máis da duración. E os ciclos da modalidade intensiva podan ter até un 40% máis, 2.800 horas. Entón, nós pedimoslle que se sentasen a negociar en serio este tema. O mellor, pois, na FP básica, incrementar a duración, pois, non ten moito sentido, porque, bueno, o importante é que o alumnado, digamos que titule, bueno, pois non acabe fora do sistema educativo, todos e todas sabemos que o que non nos gustaría, que é a FP básica, e repetimos, gustaríanos que fose concebida de outra maneira, pero que é unha maneira de manter no sistema e facilitar que titulen a ESO e que teñan unha primeira aproximación laboral, non? Entón, o mellor aí, aumentar a máis de 2.000 horas, pois igual non é necesario. Ahora ben, case todo o profesorado que temos consultado coincide en que na medida en que un ciclo de 2.000 horas vayan só 500 horas á empresa, imaginemos que non van a 700, mais despois todas as horas a maiores de módulos que non son eminentemente profesionais, estamos falando de que 1.000 horas do ciclo, a metade, son de módulos competenciais e o resto son outras cousas. Entón, claro, o profesorado di, isto vai ser unha merma moi importante. Entón, en algúns ciclos, non sei, se habría que presentarse e dicir, pois en todos os superiores, pois en todos os medios, pois nos medios non, porque aínda é como unha non é tan enganche directo da formación a traballar, pero nun ciclo superior, sí. É dicir, que a xente garantir que saia realmente ben formada. Entón, claro, isto ten algunhas dificultades? Pois non o sabemos, porque hai comunidades autónomas que xa están elevando os ciclos a 3 anos. Euskadi xa o facía, en certa medida facíano condensando casi un último ano como prácticas ata agora. Hai outras comunidades que xa decidiron tamén ir a 2.500 horas. Todo é factible, claro, isto implica que o alumnado, pois o mellor teña que estar un terceiro curso, pois, ou unha empresa, ou, ben, pode ser un inconveniente para que despois remate a medio curso, non saiba que facer. Bueno, para nós, eso hai que poñer todo na balanza, pero para nós, desde logo, se a normativa o permite, na FP dual intensiva, nestes momentos, boa falta lle facían, desde o noso punto de vista, que os ciclos durasen 2.800 horas. Porque, bueno, en algúns, a formación que obteñen na empresa é bastante limitada. E, en algúns casos, pois porque non lle ofertan como deberan, en outros casos, pois porque están nunha parcela moi especializada, moi especializada dunha área desa empresa. Entón, se estás facendo sempre o mesmo e do resto non ves nada, pois claro. Entón, ben, este é un pouco, espero ter respondido, pero Sí, sí. estánche dando razón aquí en todo o que estás dicindo. Mira, cando se saberá o peso horario dos módulos de primeiro e segundo curso? Mira, pois de primeiro xa se sabe que a proposta esa que compartimos e que a parte é inamovible. Comentamos ali na mesa que, bueno, que había algunhas achegas que nos fixeran persoas por parte de departamentos ou individuais que non estaban de acordo con esa distribución horaria, pero dixeron que non iban a modificar nada do que lles entregaran os grupos de traballo, vale? Os de segundo, pois claro, esa é outra pregunta que nós tamén formulamos. Cando imos saber algo? A nosa intención é poder negociar que o de segundo non se faga así a tremenda e ir vendo de que maneira esta reforma sexa o menos lesiva posible. Entón, non podemos contestar porque non o sabemos e porque a nós tamén nos gustaría que canto antes souberamos algo das intencións da Consellería. De feito, preguntamos expresamente, teñen pensado facernos algo de caso
a nós, ao profesorado, dar tempo para facer achegas, ou vai haber que facer o deste ano, é dicir, cortar 10 horas semanais dos módulos profesionais e que se maten. Porque todos sabemos, ademais, que esta decisión de recortar os módulos profesionais, bueno, pois ademais sempre causa discrepancias e algún tipo de problemas incluso de convivencia nos centros e nos departamentos a nos está claro que hai unha cuestión que o que queremos como sindicato é o profesorado unido, non dividido. E parece que precisamente a Consellería, que nunca pregunta nada ao profesorado, nunca fai nada en colaboración co profesorado, pois parece que nesta ocasión, curiosamente, constituiu eses grupos de traballo para que tomen unhas decisións e logo sexan cuestionadas. Entón, insistimos, eu creo que o profesorado de FP ten que estar unido, independentemente de que teñamos intereses diferentes, porque algúns consideremos que este módulo non debería ser recrutado porque é fundamental e outros consideren outra cousa, e de feito, a ver, como profesor de FP tamén insistimos moito en que estamos faltos de recoñecemento. Eu creo que con nós empezou todo, e como digo eu, con nós empezaron as programacións nas aplicacións informáticas, con nós empezou o sistema de calidade, coa FP empezaron todos os ensaios, non? Que houve a privatización, a introdución das empresas e o ano que ven nos imos enfrontar a moitísimos cambios e dentro de 2 tamén sin formación, sin apoio, sin outra vez buscándonos a vida, sin ter múltiples recursos que o mellor sí que pode haber noutras etapas educativas. Entón, bueno, eu quería, se alguén se vai desconectar, facer un chamamento tamén, porque mañá temos unha concentración convocada diante da Consellería ás 11, en principio para persoas delegadas, liberadas e para todo o profesorado, pois a que a parte de FP tamén estea presente nesa concentración, é dicir, o que non se pode improvisar desta maneira, dixémoslo a directora xeral, non se pode, sabendo o que nos viña en riba, pois estar absolutamente caladiños e caladiñas meses, soltar isto, cando, se nos fixamos, a mesa sectorial foi hoxe, que xa non hai actividade lectiva, hai avaliacións, hai entrega de notas, hai outras cousas, pero xa se acabaron as clases, xa se acabou, e soltano hoxe, porque eles, a estrategia de sempre, non? Xa se van de vacacións e xa se esquecen. E para o ano, pois, empezarán cabreados e cabreadas, e xa se lles irá pasando, porque, como sempre, a responsabilidade pode máis que o cabreo e acabaremos saindo do paso unha vez máis. Pero non é así, non é así. O profesorado de FP quería ter sido consultado, é dicir, esta reforma fíxose totalmente de costas a nós, porque se fixera consultándonos ia sair outra cousa, seguro. Bueno, queda algunha pregunta, faigo así un par delas máis e xa che deixamos descansar, vale, Monse? Hai unha aquí que pregunta se as clases van ser de 50 minutos. Pois isto é unha reclamación que bueno, que igual que nola fan chegar cada vez que imos a un CIF a todas e todos os que os visitamos frecuentemente, nós cada vez que temos ocasión tamén facemos o mesmo traslado, non? A Consellería. A Consellería hai dúas cousas que necesitamos que aborde dunha vez. Unha é a redución do horario lectivo. Somos, xunto a Madrid, a única comunidade autónoma que queda coas 20 horas. Madrid tivo un preacordo, iba a implantar o vindeiro curso, volveuse atrás e retrasou nun ano, pero en principio manteñen o compromiso de que vai haber unha reducción progresiva. Entón, mantemos o das 20 horas, e mantemos esa diferenciación entre CIFs e IES. Ben, pois o que di a Consellería cando lle dicimos o das 18 horas é que noutras comunidades autónomas as sesións duran máis de 50 minutos, non?
Ben, é certo nalgúns casos. É certo que nos CIEs hai comunidades autónomas nas que as sesións son de 60, pero non é certo que sexan todas, para nada. É dicir, onte mesmo no sindicato tivemos unha chamada dunha compañeira galega que está traballando en Valladolid e cada vez que chama alguén deste tipo eu pregúntolles, esta mesma semana ou entre a semana pasada e esta falei con unha persoa que está en Andalucía que me confirmou que onde ela traballa as sesións son de 55 minutos, é un IES, e unha persoa que está en Valladolid e que di que hai moitos anos que as sesións son de 50 minutos e hai moitos anos que recuperaron as 18 horas e goberna o mesmo partido político que aquí en Castela León. Ben, entón, a Consellería, cando lle dicimos que queremos volver ás 18 horas, argumenta iso, que somos unha comunidade na que temos menos carga horaria por sesión, que só duran 60 minutos. O cal xa digo que o desmontamos mesmamente con iso, con Castela León aí ao lado e creo lembrar que, por exemplo, Asturias, que coñecía, se non cambiou, tamén era o caso, non? Despois, cando lle dicimos que hai unha diferencia de horario discriminatorio e que ademais penaliza as persoas que están nos CIF que teñen unha carga burocrática que non teñen as que están nos CIES, porque iso é así, tamén normalmente saen daquela maneira, bueno, dan largas directamente, esa é a expresión, veñen a dicir un pouco que hai moi pouca xente a 20 horas nos CIF, que entre reducción con cargos e que xa se ten en conta iso e que en realidade que non, que iso non é certo. Pois cada vez hai máis persoas a 20 horas nos CIF. É verdade que hai uns anos posiblemente iso non era unha realidade, pero cada vez é así. E cada vez máis, e o ano que ven con este novo reaxuste horario, imos ver persoas nun CIF dando 5 módulos diferentes. Si xa alguén nestes momentos está a dar 4, o ano que ven, como redúcense as horas, esa proposta que vos pasamos, que podedes ver aí, intencionadamente a Consellería fixoa en base a 50 minutos. Cando a pasedes a 30 minutos, perdón, a 60, veredes como aínda van ser menos horas semanais. Entón, para completar un horario de 19-20 horas, onde antes alguén daba 3 módulos, así un pouco grandes, pois agora vai ter que pasar ao mellor a dar 4 ou 5 se non ten ningún cargo de xestión. Estamos falando que, atención, de aí que volva a incidir na dificultade que isto entraña. Para unha persoa de FP, se non se duplicita, non se duplica, non repite, digamos, que módulo, é dicir, non o dá en ordinario e modular a vez. Dar 5 módulos diferentes, isto é unha salvaxada, o sea, directamente, unha cousa moi difícil de asumir. Eu xa escoitei por aí algún compañeiro ou compañeira veteranos que dixeron que nunca colleran unha baixa na súa vida e que o ano que ven non sabían se ian poder aguantar, se de repente, pois, 4 ou 5 módulos diferentes é unha carga tremenda. Entón, os que nos responde a Consellería é como que iso non toca aínda e que nos CIF que pouca xente está a 20 horas, que xa en realidad están a 18, polo tanto, aínda que sexan de 60 minutos, traballan o equivalente aos IES. Eu traslado, xa sabedes que non estamos de acordo e que é unha reivindicación que mesmamente na reunión que tivemos co conselleiro a semana pasada, e podedelo ver na nosa páxina web, ía especificamente esa reivindicación, a equiparación horaria entre iso, non? Igual que hoxe tamén trasladamos a equiparación salarial do profesorado especialista de sectores singulares coa do resto de profesorado que imparten FP e tamén recordamos que houve un profesorado que quedou sen poder cobrar con efectos retroactivos a integración en PES porque só se lle recoñeceu pois desde o momento en que foron
funcionariado de carreira en setembro de 2022. Non puderon cobrar como o resto de compañeiros, aínda que xa estiveran traballando para a Consellería, aínda que aprobaran as oposicións no ano 21 e fosen funcionarios en prácticas, non puderon cobrar con efectos retroactivos. É dicir, son medidas que ademais cuantificamos a Consellería o que iso suporía a nivel salarial, estamos falando de que a equiparación salarial do profesorado de especialista, se temos en conta que se cubran todas as oposicións que se convocan este ano no funcionariado equivalería a 270 e pico mil euros o ano en gasto, iso para a Consellería que manexa cantidades inxentes, aínda hoxe, É un café. bueno, tamén preguntamos polo famoso plan FP GAL 360, no que dixeron que iban gastar 9 millóns de euros este ano, pois queremos que sexan un pouco máis rigurosos, que realmente donde teñen que incidir é en que o profesorado de FP teña horarios máis baixos, equiparación horaria e equiparación tamén salarial, porque senón tamén sabemos, pola boa convivencia tamén dos centros, porque tamén sabemos que isto ao final causa tamén moitos problemas de convivencia. Bueno, Monse, pois eu creo que en nome de todas as persoas que viron este directo, que penso que foron bastantes, pois agradecerche moito que estiveses aquí achegándonos toda esta información, que a verdade é que eu aprendín moitísimo, imagino que como moita xente que estaba vendo o directo, agora mesmo estánche trasladando aí no chat as grazas todo o mundo. E nada, iso, que eu insisto tamén no que dei Monse, o gallá que este cabreo que mostraba de sai aquí un anaco cando Monse estaba comentando todos estes cambios, que non quede aí, non deixades esa cabreo no chat e ide mañá a Santiago, que iso realmente as concentracións e todo este tipo de movilizacións é o que realmente lles doe. Así que espero vervos a moitos dos que estades hoxe vendo este directo mañá en Santiago, e así podedes darlle as grazas tamén en persoa a Monse, que seguro que tamén vai estar ali. E nada, Sí, por Monse, suposto. se te queres despedir ti, e así xa cerro o directo. Sí, ben, a ver, eu quería, pois, neste caso, fraternidade, non? Que é un valor moi, bueno, o mellor que non está, que está de mode, pero sí que quería agradecer ás persoas que fixestes o esforzo de seguirnos en directo, porque sabemos que coincide mal, hoxe hai sabemos que hai xente que está de avaliacións, entrega de notas, graduacións, bueno, é dicir, coincide mal, non é o mellor día, pero quixémolo facer saindo da mesa sectorial para que teñades esa información, desde logo, moito ánimo con todo o que ven en riba. Aquí nos teredes, a CIG Ensino, intentaremos ser a voz do profesorado sempre, con todo tipo de iniciativas. Bueno, pouco máis que engadir. Pola parte que nos toca, o próximo ano imos ter 3 cursos enfocados a intentar facilitar a vida do profesorado de FP. Imos ter no primeiro trimestre o que se chaman os NUC, hai que modernizarse, ven sendo unha pílula informativa, algo moi semellante ao que estamos facendo hoxe, unha videoconferencia aberta, con preguntas, cando xa teñamos algo máis concreto. Esperamos ter algo máis concreto de como vai ser o tema de segundo e farémolo, simplemente habrá que anotarse e seguir esa videoconferencia, non? E despois imos ter xa no último trimestre 2 cursos online, un de orientacións pedagóxicas para impartir o novo módulo de digitalización, que se por favor non vistes o currículo, anímovos encarecidamente a que lle botedes unha ollada no Real Decreto 659/2023, porque ides vos asustar, seguro, é unha marcianada absoluta o que hai que impartir aí, menos en 30 horas, pero para facilitar un pouquiño a vida, pois xa temos pensado esa programación de formación. Temos pensado tamén un curso online no último trimestre, no que agardamos tamén que xa estea o decreto galego, senón publicado no forno, e poidamos explicar, e tamén para as persoas que estades opositando, pois outro curso de como elaborar programacións, unidades didácticas e demais. É dicir, pola nosa parte,
temos, ben, hai moitas persoas dentro da CIGA e constanos que bueno, pues intentamos ser o voso referente como sindicato, que somos docentes de FP, que estamos moi sensibilizados e sensibilizadas con todo o que é estas ensinanzas e a problemática e as casuísticas que teñen diferenciadas. Entón, pois sí, eu tamén apelo a que, bueno, toda ese cabreo que temos, ese hastío, esa fartura ás veces de agora isto e isto non acabar e non paramos de formarnos e agora xa non chega e agora veña, tócame dar isto último e nunca acabamos de encaixar, sempre se nos exixe máis e máis e máis e máis, pois que o traslademos pois apoiando ou mañá a concentración ou calquera outro tipo de campaña reivindicativa que fai a CIGA Ensino e, como vos dixen antes, bueno, falta moito aínda, pero nas eleccións sindicais podo vos asegurar que o feito de que na mesa sectorial teñan en fronte un sindicato que non vai ali a aplaudir nin a decir que todo está ben, sino que imos a poñer os puntos sobre as íes e a decir as verdades como a puños, e oxalá se puidesen retransmitir esas mesas Eso sectoriais, sempre que digo eu. é algo que di Pablo sempre nos seus directos e nos seus vídeos, oxalá, porque Ojalá. poderíades ver a actitude de cada quen. Que nos teñan a nos enfrente, eu creo que, bueno, pois, é positivo porque defendemos o que creemos que é xusto, pero ademais intentamos tamén ser un pouco de dique de contención. E mañá intentaremoslo tamén e intentaremos que os medios de comunicación nos fagan algo de caso, ainda que xa sabemos que tamén aí tamén hai poderes ocultos, non? Pero, moitas grazas de verdade por seguirnos, agardo que as persoas que estabades un poquinho máis despistadas con todo o que nos ven en riba vos servira de algo, a quen xa coñecíades as novidades, a chegarvos algo novo tamén, e nada, vémonos nos centros, nas rúas, cando faga falta, e moito ánimo.